O noso traballo de sociolingüística trata sobre a lingua e o dialecto. Para poder facer este traballo temos que ter moi claros os conceptos de lingua e de dialecto, xa que a nivel cultural é un pouco complicado diferenciar un do outro. A lingua para todo o mundo é unha forma lingüística de comunicación entre falantes que por razóns extralingüísticas pasou a ser oficial, mentras que un dialecto é unha variante dunha lingua. Dende o punto de vista comunicativo son iguais e teñen os mesmos niveis fundamentais da lingua, como serían os morfemas, os lexemas, os sons e tamén a sintaxe. As razóns que fan que un dialecto pase a ser unha lingua son razóns tanto económicas, políticas ou culturais máis que razón lingüísticas. Tampouco ten que ver o número de falantes, xa que ás veces unha lingua pódena falar poucas persoas ou un dialecto pódena falar moitas persoas. Neste caso, no marco teórico, atopamos que o galego declarouse lingua oficial na Comunidade Autónoma de Galicia pola Constitución española, que creou un mandato de protección e de respeto do galego. Seguidamente, no Estatuto de Autonomía de Galicia en 1981 estableceuse a oficialidade do galego e á súa vez declarouse como lingua propia de Galicia. Por conseguinte, a Lei de Normalización Lingüística de Galicia en 1983 tiña como fin regular os dereitos lingüísticos dos galegos e o estatus das linguas cooficiais en Galicia. Neste caso temos que destacar a Carta Europea das Linguas Rexionais e Minoritarias, xa que grazas á Carta aquelas zonas que carecen de protección real se establece unha serie de dereitos lingüísticos nos ámbitos de ensino, sanidade, administración e xustiza. Parte do noso traballo consiste nunha enquisa que lle pasamos aos homes e mulleres da cidade de Ourense sobre o que opinan da lingua e do dialecto. Esta enquisa pasámola a través das redes sociais e do correo electrónico. A enquisa está formada por seis preguntas e a primeira pregunta é: que idioma usan frecuentemente? Chamounos moito a atención que de 20 persoas que contestaron a esta cuestión, o 57,9% falan galego e o 42,1% falan castelán. A segunda pregunta desta enquisa foi: por que usas o galego ou o castelán? Aquí tivemos diversas respostas, pero a maioría estaban entrelazadas. A resposta máis común foi: é a miña lingua materna, que tamén pode dicirse é a lingua na que me falaban de pequeno. Foi a resposta máis común entre as persoas, aínda que tamén puidemos encontrar teño conciencia lingüística ou prefiro usar o galego no ámbito familiar pero non no social. Isto pode ser normalmente porque soemos escoitar que o galego é unha lingua pobre ou que falar en castelán é máis serio, por eso se utiliza máis no ámbito social e utilizamos o galego para o ámbito familiar. A terceira pregunta que fixemos foi cantos dialectos pode ter unha lingua e en referencia a esta pregunta conseguimos 16 tipos de respostas que aparecían en forma de gráfico. As respostas teñen concordancia entre elas e moitas persoas contestaron moitos, diversos, infinitos, non hai un límite, non hai un número específico, etc. A gráfica presenta dúas barras que sobresaen cun porcentaxe de 12,5 en comparación co resto que teñen un porcentaxe de 6,3. As barras altas se deben a que varias persoas responderon que os dialectos poden ser ilimitados. Por iso a gran subida da barra. A outra resposta, tantos como as persoas que a falen. Seguidamente, a cuarta pregunta foi cando un dialecto pasa a ser unha lingua. Moitas respostas foron de dúbida ou non sabían contestala, pero podemos observar dous posturas. Neste caso está a postura de que é o pobo e a súa xente os que deciden dita normalización e os que pensan que son o goberno e os altos cargos os que deciden cando o dialecto pasa a ser unha lingua. Como quinta pregunta foi o galego é unha lingua ou un dialecto? E neste caso, con un 100% dos votos responderon que é unha lingua e que a día de hoxe, gracias á Lei de Normalización Lingüística, todos e todas, en todos os ámbitos, consideran o galego como unha lingua oficial, sen ter algunha dúbida ou pensamento de que é un dialecto. A sexta e última pregunta que levamos a cabo foi: que diferencias hai entre lingua e dialecto? Obtivemos bastantes respostas e observamos que tiñan algunha diferencia entre elas. Algunha resposta sí que podemos comentar sería diferencias gramáticas e léxicas, a conciencia do pobo que o fala, é o mesmo dependendo do número de falantes, é o mesmo, só que unha é unha lingua oficial. Cada unha delas están explicadas de diferente maneira. Algunha que queremos tamén destacar, por último, sería que unha lingua é común en términos xerais a un territorio e un dialecto é máis propio de un territorio pequeno, unha zona pequena, que presenta os términos xerais da lingua, pero con pequenas variacións na fonética, na morfoloxía, etc. E finalmente nós consideramos lingua cando ten un léxico rico, terminoloxías científicas, técnicas, etc. En cambio consideramos dialecto cando só teñen un léxico rural, familiar, coloquial, vulgar, etc. Xa para rematar, en conclusión, observamos que todas as persoas que realizaron a nosa enquisa utilizan o galego como lingua materna. Vemos que están influenciadas pola zona na que conviven e que é necesario unha maior conciencia lingüística. Por isto, para nós é fundamental utilizar e darlle máis importancia a estas linguas minoritarias, que aos poucos teñen un maior recoñecemento en todos os ámbitos, aínda que para nós isto segue sendo sempre unha loita constante. Ao final, o pouco uso da nosa propia lingua o que fai é que moitas veces pensen que pois é un dialecto. Por isto debemos cuidar a nosa lingua e non utilizarlo só no ámbito familiar ou ámbito persoal, senón engullecernos, xa que temos unha lingua propia e non podemos deixar que desaparezca.